Esta casa está fallada, esta casa está fallada, por dentro é de papel. Por moitos anos a logre, o home maila muller, o home maila muller, ai la lelo, ai la lalo. Mata o porco Pepa, non seas así, domingo de Pascua xa che ven aí, xa che ven aí, xa che ven aí. Mata o porco Pepa, non seas así. Subindo pola escaleira unha pulga me picou. Subindo pola escaleira unha pulga me picou. Collina polas orellas oleola, que masa dura levou, que veño de moer morena. Collina polas orellas oleola, que masa dura levou, que veño de moer morena. Unha noite no muiño, hai unha noite non é nada. Unha semana inteira, hai esa sí que muiñada. Moendo, moe que moe, moendo, moe que moe, unha mañan desviada. Moendo, moe que moe, moendo, moe que moe, esa sí que muiñada. Señora María, señor Manuel, castañas asadas e viño comer, e viño comer. No. Isto non vai ben. Señora María, señor Manuel, castañas asadas e viño con mel. A ver. Señora María, señor Manuel, castañas asadas e viño con mel, e viño con mel, e viño con mel. Señora María, señor Manuel. Agora que ven o tempo de facelas esfolladas, comeremos coas nenas 4 castañas asadas.